O BNG de Muros Noia entende que dende a convocatoria das últimas eleccións locais, en maio de 2019, houbo tempo de abondo para convocar unha Asamblea Xeral da Mancomunidade de Concellos Serra do Barbanza. Segundo eles, van alá máis de 18 meses e os novos representantes elixidos neses comicios locais aínda non tiveron ocasión de tomar parte deste órgano, polo que lle piden á presidencia que a convoque á máxima urxencia posible. O pasado mes de setembro cumpriuse o prazo xa prorrogado pola pandemia da COVID para a convocatoria da Asamblea Xeral da Mancomunidade de Concellos Serra do Barbanza. Resulta alarmante que dende os anteriores comicios de 2019 os membros da Asamblea saídos dos órganos electos aínda non tivesen a oportunidade de tomar parte da Asamblea. Este feito amosa unha total desidia e falta de interese por parte da Xunta de Goberno da Mancomunidade e dos alcaldes que a conforman polo presente e futuro desta entidade. Os nacionalistas aproveitaron tamén esta comparecencia para destacar o modelo de xestión do lixo da Mancomunidade Serra do Barbanza, baseado na separación selectiva e na compostaxe da materia orgánica, contrapoñendo co de Sogama, que promove a Xunta. Estamos a falar de alcaldes e alcaldesas do Partido Popular que acreditan basicamente no modelo Sogama, que é o modelo de queimar os residuos, como todo mundo sabe, e de amorealos en centos de toneladas ali en Cerceda. Pero foi a propia Unión Europea quen tivo que poñer o foco nesta cuestión chamando a atención de que o Estado español está xa a incumprir a propia normativa europea en canto á porcentaxe de reciclaxe.